A riqueza natural do concello de Mondoñedo é indiscutible. A uns 15 kilómetros do seu casco urbano e situada nas zonas altas da Serra do Xistral, sitúase a ruta da Fraga Vella. A ruta parte cerca das Penas da Merenda, próximo ao lugar de Estelo. 5.800 metros que discorren por unha grande área montañosa moi pouco poboada, a salvo de ruidos de vehículos da actividade agrícola con praderías naturais e bosques centenarios, onde o gando pasta en semiliberdade. Un espazo natural de grande interese ambiental e paisaxístico. Fragas que conservan o valioso acibro, extensas plantacións de piñeiro e un importante ecosistema de turbeiras, acumulacións de vexetación descomposta durante centurias que forman unha especie de terra esponxosa que se impregna da auga da choiva e das frecuentes néboas para ila soltando co paso dos meses. Lugar privilexiado para outros dos protagonistas desta zona da paisaxe galega. Unha pasaxe espectacular e prácticamente inalterada. Fagamos porque así continúe.